É xusto o contrario. Hai moito traballo que non se ve, pero que vela cada día pola nosa seguridade, a nosa economía, as nosas infraestructuras e os nosos dereitos e liberdades democráticos, pois que o Corpo da Garda Civil está plenamente comprometido. A Garda Civil do século XXI, desde o territorio máis próximo, adáptase aos novos tempos, ás novas formas de delincuencia e á nova sociedade a que ten o compromiso de protexer. E iso faise desde o coñecemento, con criterios estrictamente profesionais e desde unha análise de todas e cada unha das situacións, de todas e cada unha das variables que inciden na seguridade e na convivencia da cidadanía. Felicidades por estos 182 anos de historia e, sobre todo, grazas por toda a historia que aínda está por vir. Viva a Garda Civil! Viva España!